Son Raquel, teño 32 anos e son mecánica. Parte da culpa de que me dedique a isto a leva o meu pai, que tamén é mecánico, e de ben cativa inculcoume esa pasión polas motos e polos coches. Bueno, xa levo traballando no seu taller 10 anos, comecei un pouco axudando na casa, no verán, cando estaba de vacacións, e pouco a pouco fume dando conta de que eso era o que realmente me gustaba, a mecánica e os coches, o taller, e non o que estudiaba por aquel entonces, que nada tiña que ver co sector. E bueno, decidín quedar ali, a pesares de que era unha profesión bastante masculinizada, no que non tiña ninguna referencia da que dicir, bueno, pois esta muller é mecánica, vou tentar tamén meterme neste sector. Pero a pesar das trabas e de que me dicían que era moi duro, que a mecánica non é para mulleres, que vas manchar as mans, vas sempre a oler a taller, eu deu-me igual e dixen, a min é o que me gusta, que me fai feliz, e decidín seguir para adiante e comezar a traballar xa de forma profesional no negocio familiar. Bueno, co tempo si que fun collendo máis responsabilidade no taller e funme dando conta de que o máis duro non era a mecánica en sí, senón loitar durante moito tempo, moitos días cos presuicios sociais que moitas veces te facían de menos e facíante sentir como que non valías para esa profesión, pero non por como a levases a cabo, senón por ser muller, simplemente por ser muller. E eso sí que facía que ás veces dixeras, non, é que non valgo para isto, non sirvo para isto, e chegabas a casa e dicías, ai, é que non sei que vou facer, mamá, é que non queren que traballe ali, non me sento querida ás veces. Ela sempre me dicía, non, neniña, se é o que te gusta, se eres feliz, loita pola túa profesión, loita polo que te gusta. E concluíndo que se non fora por esos folgos que me daba a miña nai, esa enerxía que ten ela, esa forza, esa motivación que sempre me deu, o mellor agora mesmo non me estaría dedicando a mecánica, que é o que máis me gusta e que é polo que me levanto. Bueno, soy Conchi y soy su madre. Y hace 31 años, junto con mi marido, montamos un taller mecánico. Este taller lo está gestionando actualmente Raquel y yo estoy muy orgullosa de mi niña. Bueno, hace 30 años era inviable ver a una mujer en un taller mecánico si no era en la oficina, y ahí en ese espacio estaba yo. Estuve durante mucho tiempo y a mí me fue bien, la verdad. Mi experiencia ha sido buena, solo que sí veía cosas y que no me gustaban, y entonces turré e intenté cambiarlas. Algunas conseguí cambiarlas, otras no, pero me sentí contenta y estuve feliz. Cuando miro hacia atrás y pienso, me doy cuenta de lo mucho que ha cambiado, lo cual me encanta y me gusta. La prueba es que, bueno, pues aquí la tenemos, ¿no? Ella lo ha conseguido y es así.